Un dos novos treitos executarase na zona norte do paseo do río Coroño dende Pontegoiáns ata Escariz. Será algo máis un kilómetro no que se instalarán máis de 60 luminarias, mobiliario urbano, 2 pasarelas e unha zona de aparcadoiro. Este proxecto ascende a 204.000 euros. Cando acabemos esa marxe, coa que acabamos agora, habemos feito 3.005 metros lineales de paseo, 3 kilómetros de paseo, algo máis, cunha inversión de 1.204.024 con 13 euros contra os casi 4 millóns que levaba o anterior proxecto, que eran 3.907.434,67. O outro paseo executarase entre Esteiro e o Careixo, un treito liñal de máis de 200 metros e moi amplo, cunha anchura de 3 metros para dar cabida á zona peonil, carril bici e zonas verdes. Vai levar 13 luminarias, cada 15-20 metros, iluminación, plantación de 12 árboles, por lo tanto vamos a enriquecer esa zona que está bastante desarbolada con a plantación de árboles, os muros de contención do terreo, que son muros de contención no límite entre o mar e a terra, o sea, que son muros antimareales, contra as mareas, a forza das mareas, son muros de playa, non? Que aí vamos a gastar bastante diñeiro. Mobiliario e bancos van 6, se plantará césped, tamén se cerrarán as propiedades privadas para protexer a propiedade das invasións do público, non? Despois, 3 zonas de aparca bicicletas, non? O alcalde destacou tamén a importante rebaixa do proxecto con respecto ao do anterior goberno. Acometerase cunha partida de 143.000 euros fronte aos preto de 500.000 presupostados no proxecto inicial.